de novo, estamos xa de volta en tempo de entrevista nunha semana na que imos recibir os distintos representantes dos grupos políticos municipais. Empezamos, como é habitual, polo BNG, conversando con Rubén Cela. Boa noite, benvido. Moi boa noite. Estamos ainda de resaca das festas da Ascensión. Non sei se vos te moita oportunidade de desfrutar dos festexos. Pois pues tive menos da, da que me gustaría, pero bueno, sí que tive oportunidade, sobre todo, de, de pasear bastante por por Santiago e afortunadamente pues, acompañou acompañou o tempo, que uh -huh. creo que empeza a cambiar esta, esta sí. semana, polo tanto, ainda respetou as festas que, que desde logo, cambian moito se si, si, as condicións meteorolóxicas pois son adversas. ¿no? Uh -huh. bueno, estamos na... rematando as da ascensión e xa pensando nas festas do apóstolo, que foi nestes días motivo de algún que outro rifirrafe, rafe, sobre todo dentro do goberno e o Partido Socialista, por esa intención do goberno de reducir os días de festa, vostede que lle parece ou cree que nos tempos que corren bueno, pues que falar destes asuntos como que os cidadán xa casi nin se importa. ¿no? Pero eu creo que son cousas diferentes. ¿no? Uh -huh. Eu creo que É certo que nun contexto de recesión económica, nun contexto onde desde as administracións públicas se está sometendo á cidadanía pois a un sinfín de recortes e a un sinfín de medidas tremendamente injustas e tremendamente lesivas para os intereses da maioría da, da poboación, é lóxico que que moita xente que nos temendo diga, "Ora, mire, uh -huh. eh, de que me ven vostede a falar ahora das festas, non?" Pero bueno, hai que pensar eh, que as festas a parte do dereito da xente a divertirse e a poder disfrutar pois tamén algún, algún día ou ano nun contexto tan complicado como este, hai que pensar que teñen outro efecto, non? e un efecto tamén económico na propia cidade, non é indiferente como funcionan as festas pois para unha parte moi importante da hostelería, para unha parte moi pequena do pequeno comercio, pois, eh, que, que desde logo, incluso en moitas ocasións, reforzan as contratacións para, para atender esas, esas datas. Non? Por lo tanto, eu creo que en calquera caso, pois, a capital de Galicia debería ter unhas festas a altura das circunstancias. É certo que non sería lóxico ampliar as partidas orzamentarias de festas cando se están reducindo pues, pois, partidas moi sensíveis, pero eu creo que incluso cas cantidades que hai se poden facer as cousas moito mellor. Non? Uh -huh. Acabamos de pasar as festas de ascensión, eh, queixaba o concellero dun orzamento moi reducido, en torno uh -huh. a 200.000 euros, eu creo que incluso con ese orzamento reducido respecto a outros anos se pode facer eh, moito e, desde logo, moito máis eh, do que se ten feito ata agora. Non? No caso do apóstol, pues pois eu creo que sería un erro, un erro importante a reducción de días, non? porque iso sí que se iba a resentir pois en, todo, en toda a actividade económica que pois, se pode xerar ao redor das festas. Non? Por lo tanto, eu creo que antes de reducir días é moito máis interesante pues, pois, intentar contar coa pois, co asociacionismo da propia cidade, por exemplo, na festa de ascensión, dun xeito absolutamente inexplicable, eh, desde o Concello decidiron prescindir de algo que era xa tradicional nas festas, que era a colaboración pois dos grupos eh folclóricos da cidade, non? De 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 baile, de de, uh -huh. toda unha serie de actividades, pois que enchean as plazas, as rúas de de Compostela eh cun coste moi pequeno, ese costa máis, sirve para manter vivas pois entidades que teñen un enorme arraigo e moitísimos rapaces e moitísimas rapazas pois ahora mesmo eh asociados nelas e por exemplo, es un exemplo de de cousas uh -huh. con pouco dinheiro que se poden facer pois, para prolongar as as programacións, non? Contar cos propios grupos uh -huh eh, da localidade, contar coa propio asociacionismo e demais. No? Dicía o concelleiro Fran Noia outro día neste mesmo espazo que os grupos folclóricos terán máis protagonismo no apóstole que desta vez se apostou polas corais que estaban un pouco esquecidas a todo agora. Mira, a mí me parece estupendo que se aposte polas, polas corais, pero desde logo non é incompatible Corais, grupos folclóricos, grupos rock, grupo hip hop E uh -huh. outro tipo de artes escénicas no por, son, por alusión no son... os pregunto yo tamén Porque dicía o concelleiro sí. Que nunca todo agora houbera unha aposta tan importante Pola música galega Como dende que goberno o Partido bueno, Popular no, Que nin que era eh, cos nacionalistas no goberno creo, local Eu creo, o sea, creo que eso desde logo non é, non é certo no, Non levaron os nacionalistas nunca a responsabilidade concreta uh -huh. De festa Pero desde logo é evidente que, que si sí, que levamos durante moitos anos A política cultural e non é por nada esta nos luz da política cultural actual, non só, e evidentemente eso eh, era así, pola promoción eh, das expresións culturais propias no noso país, sino a todos os ámbitos, eu creo que é unha cousa eh, pública e eh, notoria. En calquera caso, eu cagardo que as festas do apóstolo eh, estén a altura do que se merece Santiago de Compostela, e desde logo que antes de reducir días que só vai a redundar, pois, como digo, nunha actividade eh, comercial eh, moito menor, pois, que se aposte por diversificar o tipo de, de actuacións uh -huh. e de contar pois, co, co tecido cultural e co tecido asociativo da cidade, que afortunadamente sigue sendo moito, eh, moi variado e moi rico. Non? Non bueno, festas estas da, da ascensión que de seguro que a máis dun compostelán xa se amargou o recibo do IBI que chegaron, bueno, pois pues, os recibos nestes días, e eh, algúns levaron un susto, ainda que eu pregunto, porque é certo que o goberno local, cando anunciou que se ia permitir o pago fraccionado do IBI, bueno, pues xa aclarou que se non o recibo ia chegar nestas datas. Houve mala información, os cidadáns non souberon enterarse, que pasou aí? Pois pues antes decíamos que, que, que non chovera na extensión, e é certo, non choveu, pero augoulle as fastas pues, a, a moitos uh -huh. veciños do Partido Popular con esta nova política eh, do imposto de bens imóveis. Mire, co tema do IBI pasaron varias cousas. A primeira delas é que subiu o recibo, ¿no? algo uh -huh. que, se decata todo o mundo cando ve o recibo da contribución é que subiu e subiu sustancialmente con respecto do exercicio pasado, non? Bueno, eso era evitable, non? Era evitable porque o IBI tendo os tramos, ten un tramo que é de competencia estatal que o deciden en Madrid e ten outro tramo que é de competencia municipal que o decide o goberno municipal de Santiago. O Partido Popular desde Madrid aumentou o seu tramo. Nos o que lles solicitamos ao Partido Popular de Santiago era que baixara o equivalente no tramo municipal en concreto dun 0,6 a un 0,57, para compensar esa subida. E, polo tanto, que os veciños non notaran esa subida no recibo. Dixeron que non. O segundo problema que tivo pois, é o tema do adianto. Non? Nos dixemos que estábamos a favor do fraccionamento eh, do pago do IBI para quen así o solicitase máis. Eu creo que habría que posibilitar o fraccionamento en 12 mensualidades, polo menos para a xente que ten máis dificultades económicas, non? que se poida prorratear ao longo de todo un exercicio. Pero, cando menos, eu creo que é positivo que se poida fraccionar o pago en tres prazos. Uh -huh. Non o mesmo pagar eh, 500, 600, 800 euros eh, nun único pago que ter a posibilidad de fraccionarlo en tres. Ahora ben, co que non estábamos de acordo era co adianto do cobro. O IBI viñase pagando entre outubro e novembro. Uh -huh. Se si o adiantamos a maio xuño, eso quere decir, e así yo fixemos saber o Partido Popular, pero fixo ouvidos xordos, que os veciños e veciñas de Santiago iban a pagar o mismo imposto nun espacio de seis meses. E nun contexto económico moi difícil, onde temos 13.400 persoas nunha situación de desemprego, unha tasa de paro de 25%, onde temos moitísimas persoas maiores con pensións non contributivas ou con pensións mínimas que o recibo de IBI, lle supón un esforzo moi grande. Pero é que ese non é o único problema. O problema é que o adiantar o IBI pois, coincide con outro tipo de impostos, coincide co pago de vehículos, dese uh -huh. conta que este mes o que lle pasou a moitísimos veciños e veciñas de Santiago é que sin telo moi previsto, pois pues, que teño un coche ou dous coches na casa, pois pues, eh, viu tendo que pagar pois pues, eh, 200 e pico euros por os coches, máis o que lle toque eh, pola casa, e ao final pois, pues, son cantidades desde logo moi importantes. E o que lle podo asegurar e que este mes haberá moitos veciños en Santiago que coste moito, moitísimo chegar a final de mes. Se a iso e sumamos que coincide no mismo período de tempo eh, o IRPF, o pago da declaración da renta, pois, pues, a que non lle salga a devolver, pois, pues, ten outro problema engadido. Uh -huh. A parte disso, bueno, eu creo que o Partido Popular fixo tamén o xordos algunhas propostas que facía o Bloque Nacionalista Galego que eu creo que eran moi razonables. Non? A primeira delas, gravar máis as vivendas que están baleiras. Non? Eu creo que é de sentido común. Eh, non é normal que pague o mesmo unha persoa que ten unha vivenda habitual que unha persoa que ten sete, oito, nove, dez casas baleiras en Santiago. Non? Nos creemos que esas vivendas baleiras deberán ter un tipo de gravamen superior. En concreto, nos propuñamos que se aumentara un 25% o, uh -huh. o, o gravamen para esas vivendas baleiras. Para que? Pois pues para dúas cousas. Unha, para fomentar o alugueiro, porque a xente vai a ter un desincentivo para ter a vivenda valeira, porque se a ten valeira vai ter que pagar máis. E, en segundo lugar, porque con eses cartos que recadaría a maiores o Concello da xente que ten mm, maiores eh, uh -huh. posibilidades económicas, o que se poderían sufragar é toda unha serie de bonificacións novas. Que bonificacións novas propuñamos nós? Pois pues, precisamente que non teñan que pagar o mismo pois pues, as familias onde están todos os membros en paro, que non teñen que pagar o mismo aquelas familias onde non entro o mes siquiera un salario mínimo interprofesional ou naquelas unidades eh, familiares onde eh o único ingreso que entra é unha pensión eh mínima, non? Para eso era por o que pedíamos ese esforzo, o Partido Popular fixo ovidos xordos a todo isto e o que existe hoxe un clamor popular en Santiago é eh, moi grande eh contra esta reforma, non? E un cabreo moi considerable e por certo eu creo que moi xustificado, non? Decías ti eh que colleu de sorpresa, colleu de sorpresa moita xente. Porque é certo que desde o concello se informou, é certo que incluso houve eh campañas nalguns medios de de comunicación anunciando o do cambio, pero que é evidente que cando se fai un cambio desta envergadura, pois pues, o esforzo comunicativo ten que ser outro. Que pasa que evidentemente pois pues, o concello tampouco lle interesaba demasiado informar os vecillos e as vecillas, de que iban a adiantar o cobro. Eu o que sí que yo uh -huh. puedo decir, é que no pleno onde se debatiu esto, pues, hai eh, máis de seis meses, no o so Partido Popular sello a Mire é que a reforma que usted está aprobando eh, vai conseguir algo positivo para o Concello, que é ter liquidez. Por qué? Porque vai obligar os vecillos que lle adiante o dinheiro usted. Uh -huh. Un pleno a... no que, por certo, o Goberno Local insistía bueno, por pues, na súa teoría de que está subado do, IBI tamén é responsabilidade do, do anterior goberno personificado en Xosé Sánchez Bugallo, sempre o acusan dentro do Partido Popular. Non? Sí, Desde, o que pasa é que non é certo, suba. porque unha acusa é a revisión das ponencias dos valores catastrais e outra é o que están facendo neste exercicio. Non nos acabamos de ¿Eh? aprobar pois, pues, un plan de asuste no Concello de Santiago que vai a implicar unha subida eh, anual durante un período de 10 anos deste imposto de bens imóveis, non? E en calquera caso, quen tiña potestade neste momento de tomar medidas, pois era o goberno do Partido Popular. Era o alcalde e o goberno municipal os que podían de decidir baixar ese tramo municipal. E era o alcalde e o goberno do Partido Popular quen podían decidir pois, gravar máis esas vendas valeiras, facer este tipo de bonificacións ou outras. Non? Nos, por exemplo, outra cousa que propuñamos era que toda a xente que ten os recibos polo banco, teña algún tipo de bonificación. En concreto, propuñamos que a xente que ten domiciliado o pago dos seus recibos tivera unha bonificación do 2%. A lei, a propia lei, faculta que esa bonificación poida ser ata os 5%, o sea, non pedimos tanto, pero cando menos un 2%, porque nos parece lógico, porque fíxese, se si temos un período antes de outubro ou novembro, pois pues, agora a maio ou xuño, eh, para pagar un imposto que non o ten polo banco, pois pues, podo optar desgotar os prazos, non? E ir o último día a pagar en efectivo eh a súa entidade bancaria. Quen o ten domiciliado, pois evidentemente ten un día de cobro que é anterior a ese último día. Por lo tanto, novamente é o veciño que está facendo un esforzo porque lle está adiantando diñeiro o concello. Por tanto, é lóxico uh -huh. que tamén o concello teña algún tipo de contraprestación e nos creíamos que esa bonificación do 2% pues tamén sería unha cousa eh positiva. Evidentemente uh -huh. o Partido Popular tamén votou en contra. Bueno, pues, falamos de que os composteláns están amolados nestes días por todos os impostos que que teñen que pagar todos xuntos e os empresarios do Tambre máis aínda porque no, pues, tamén teñen un un imposto que teñen que que abonar que o dos vados que o goberno local di ante as críticas do da asociación de empresarios do polígono de Tambre que non é unha taxa nova, que xa existía só que atado agora algúns empresarios pagaban e outros non e non se facía nada para para evitalo. Non sei como ve voste todo este asunto. Pois mira, é un caso parecido ao anterior, non? Eu o que creo que que deslogo unha medida eh tomada dun xeito disparatado, non? eh as cartas que están recibindo algúns destes empresarios o que falan é dun cobro retroactivo uh -huh. desde o ano 2009, non? Eu creo que eso desde unha perspectiva fiscal é unha cousa absolutamente disparatada, non? Desde unha perspectiva de oportunidade, eu creo que a máis o goberno municipal toma esa decisión no peor momento posible, non? Cando vemos eh como os expedientes de regulación de empregos están cebando precisamente cas empresas da área industrial eh, de Santiago, en concreto do polígono do Tambre, cando estamos vendo procesos de deslocalizacións de empresas, cando estamos vendo eh, que non se dan vendido as parcelas do, do polígono da Xión e demais, pois eu creo que non é o momento máis indicado para pôr máis paus na, nas rodas. Non? En calquera caso, eh, se si o comparamos ca situación do resto dos polígonos uh -huh. industriais da provincia, pois vemos que esa situación non se dá en ningún, en ningún caso. Non? E, en calquera caso, en caso de, de, de ter que de implementar pues, este tipo de, de tasa, eu creo que hai que tener en conta que un polígono industrial e, e que son naves industriais e que, polo tanto, creo que non ten ningún sentido é cobrar os vados bueno, polos metros eh, de, de, de fachada, non? porque, claro, unha empresa eh, de logística, unha empresa eh, que necesite mover eh, pues, eh, vehículos de, de, de gran volumen, de gran tonelase, pois pues, é evidente que necesita pues, unhas aperturas e demais moi amplias, non? E, e que eso, pues, pois dificulta moito pois, a, as viabilidades de, de moitas empresas se eh, si, si, o criterio a ter en conta exclusivamente pues, pois, unha cuestión de metros sin ter en conta que un polígono industrial e as características propias e que, que se pagan na propia, na propia nave. Non? Por lo tanto, eu creo que eh, unha medida, desde logo, Eh, si se fai con carácter retroactivo con 4 anos para atrás disparatada eu creo que tomada no peor momento posible e desde logo eu creo que pouco justificada cando de centrarse en algo desde logo habría que empezar pola revisión dos impagos que existen nos vados no resto eh, de concello, no, nos vados privados, no? porque aí sí que existe uh -huh. unha picaresca, chamémosle así, pois pues, moi grande, unha falta de inspección pois pues, todavía máis grande e o que xenera é discriminacións importantes, no? entre os vecillos e vecillas que pagan religiosamente pues, as súas tasas municipais con respecto aos vados e outros que, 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 uh -huh. que non as pagan pero disfrutan supostamente pois, pues, deses dereitos. Bueno, é un pouco que tamén o goberno con respecto ao polígono, non? Que nos pagan outros non desfrutando o mesmo Eu creo que no caso o do polígono é, é diferente polas cuestións que dicía, non? Si e se iso non pasa ningún polígono da provincia, por algo é tamén. Bueno, outro asunto que ten que ver tamén con, con cartos. Anunciaba a Concelleira de Educación, María Castelao, a súa intención de externalizar o servicio de mantemento dos, dos colexios. María Pardo, a voceira do goberno, pois dicía que ele está pensando en facer o mesmo tamén pro mantemento das, das vías do rural porque consideran que a brigada de vías e obras ten que estar para outras cousas, non? Para actuacións máis puntuais e máis de máis de urxencia. Como ven o BNG, pois que se saque a concurso este servizo. Pois moi pouco justificada, non? E entra na na liña xeral do Partido Popular de privatizar todo o privatizable, ¿no? que non ten moito sentido, é que dispoñas dun equipo de profesionales, neste caso da, da, da brigada ou de outros, eh, que forman parte da plantilla municipal, dos que podes facer uso, que teñen capacidade para facer determinado tipo de reparacións e que eh, contrate súa empresa privada para prestar un servicio que ata agora se vía eh, prestando con normalidade e con eficiencia por parte de traballadores públicos, non, eu creo que é bastante difícil de explicar e que desde logo, pois entra bastante en contradición con esa suposta política de austeridade, non? Porque desde logo isto nin lleváis a ir máis barato concello, evidente, nin está garantido, ni moito menos que se vai a prestar mellor o uh -huh. o non? Tanto no no que teña que ver ca limpeza eh de víais, como desde logo no caso dos colexios públicos. Hai o sea, que ter en conta que o concello no que ten responsabilidades son en cuestións menores. Que uh -huh. decir, o o que serían reparacións pois, pues de, de envergadura, de estrutura, no que son os colexios públicos, é unha responsabilidade da Xunta de Galiza. Quer eh, o Concello onde interven, pois, pues rompeu é eh, unha persiana hai un problema ca a calefacción, eh, rompeu un cristal, eh, hai toda unha serie de cuestións de mantemento que sí que son responsabilidade do Concello e que eu creo que se poden seguir levando a cabo como se viñan facendo uh -huh. agora, sin ter que gastar a maiores, licitar un novo concurso e sacar eh, eso fora do do concello. O goberno asegura que non vai sair máis caro. Bueno, eso eh, vai ser moi fácil de de constatar, non? Que decir, eh a brigada está xa dentro dos propios orzamentos, vai haber que pagala, eh fan ese traballo ou non o fan. Todo que se faga maiores, pues, evidentemente vai ser máis caro. Eh que non fai falta ser eh, matemático nin nin economista, ¿no? En calquera caso eu creo que non está xustificado. Uh -huh non está xustificado. Eu creo que está xustificado desde unha perspectiva ideolóxica non? do Partido Popular e non seu intento de privatizar todo, todo privatizable. Non? Eu creo que é un exemplo máis pois, dese, dese, proceso de, de suposta externalización de servicios cando temos que era un servicio que se prestaba desde os propios servicios municipais e que se podía seguir prestando. O bueno, último asunto xa que nos vai quedando pouco tempo e ademais este é un asunto do que xa falamos en numerosas ocasións, a depuradora o Consello da Xunta e a Xunta de Goberno a semana pasada pues, dabanlle luz verde a ese convenio para a construcción da, da nova edad de Santiago vostede que este é un paso máis que nos indica que imos conseguir esa depuradora ou que simplemente é un trámite Mire, eu sou moi estético e eu creo que é un trámite e desde logo non o trámite fundamental, non? Porque Aí ten que haber un estudio de impacto medioambiental, a partir de aí unha declaración de impacto medioambiental e a partir de aí a licitación da propia obra, non? Entón, hasta que estén a, as excavadoras eh, funcionando, pois pues, pues queda bastante tempo, non? En calquera caso, o bloco Nacionalista Galego, o que denunciou desde o principio é que no ano 2013 non se iba a iniciar a obra, tanto o señor Conde Roa como o señor Currás como o señor Agustín Hernández, por activa e por pasiva, decían que eh, os do bloque pois pues que éramos uns catastrofistas, que estábamos creando unha alarma social, que eso non era verdad, que sí ou sí as obras comenzarían en 2013, bueno, o tempo pon cada quen eh, no seu lugar, non? e o que é evidente é que agora hasta o propio Partido Popular recoñece que no mellor dos casos as obras empezarán en 2014. Non? Entonces, xa veremos. O que sí que sabemos xa, e iso para nós sei que é moi preocupante, é que o Concello vai ter que pagar 9 millóns de euros máis IVE. É dicir, que estamos falando de máis de 10 millóns de euros que vamos a ter que por entre o conxunto de veciños e veciñas de Santiago para sufrogar esa estación depuradora, non? Eh, cousa que non estaba contemplada inicialmente así e que... Algo tamén... que nega, por certo, o alcalde, que dentro den do principio se falou de no, que o Concello no, teria no, que pagar o 15%. Non, non, non é certo, máis o alcalde sabe perfectamente como foi todo, todo o proceso. Fíxese, mire, incluso inicialmente, na proposta inicial, eh, o Concello non teria que por nada íbase sufragar inicialmente, digo, entre o propio Ministerio e a Xunta de Galiza, o Ministerio a través de fondos europeos, uh -huh. que non pon nada agora é precisamente o Ministerio porque o 100 do capital que vai aportar o Ministerio é o que ven de, fondos, de fondos europeos. Non? E o que é evidente é que no caso de Santiago, con respecto a outras depuradoras pois, de outras cidades galegas, as comparacións son odiosas, pero hai veces que hai que facelas. Non? E proporcionalmente, pois este vai ser a que lle vai ser máis cara eh, os seus veciños. No? Por lo tanto, non é o que queremos. primeiro lugar, que non se perdan os fondos europeos, Dín mm, que están garantidos Bueno, uh -huh. veremos se si están garantidos Nos, eh, O que queremos é que non se perde esa financiación europea Porque senón, a ver quen vai a pagar esa estación depuradora ¿no? E en segundo lugar, pues, que se faga o antes posible ¿no? E eu creo que eh, o Partido Popular, tanto na Xunta como no Concello como no Estado Tivo unha oportunidade eh, espléndida durante estes últimos meses Para cortar prazos que eran acortables e non oficio E agora, pues, hai unha serie de prazos que dificilmente son acortables, non? Por lo tanto, veremos cando se inicia esa estación depuradora, pois pues, tan tan necesaria para para Santiago de Compostela. Pues como dixía, rematados en o seu tempo, pero dame a min que habemos ter máis ocasións de falar da, da novedad de, de Compostela. Rubén, moitísimas grazas, como sempre. Moitísimas grazas a vos. Pois pues ata aquí chegou o nosso tempo para este Pregunto Iro. que sigan informados a través de Radio Obrado da página web del Correo Gallego de Galicia, oxe, e tamén do xornal El Correo Gallego. Vémonos mañá con máis novas a partir das 8 da 4 da tarde. Grazas por estar en aí.